Ola, son Raquel Bolaño Fariñas, candidata a alcaldía de Sada polo PSDG-PSOE. Imos presentar a estas eleccións unha candidatura ilusionante, un grupo de persoas que están detrás de min e ao meu lado. Imos facer moitas cousas por Sada e alcanzar a alcaldía neste 22 de maio. Aquí estamos na Plaza da Pescadería, frente ao barrio da Tenencia, ao barrio histórico do concello de Sada. Vedes que está totalmente humanizado, foi unha das propostas e das iniciativas levadas a cabo neste 4 anos de mandato, humanizar aquelas zonas para que sexan un lugar mellor para vivir. Tamén estamos ao lado da Oficina de Xuventude, un dos centros do concello de Sada onde máis actividade da miña concellería se levou a cabo neste mandato, nestes 4 anos. Proxectos que son para as persoas, para disfrute das persoas e para axudar as persoas. Ben, agora estamos aquí diante da nova Escola Infantil de Sada, ao ladiño tamén do centro de día, as grandes obras deste mandato, financiados polos fondos do Estado, é dicir, a sensibilidade dos socialistas se mostrou neste caso no Estado, na Diputación e tamén en donde queríamos dende o Concello invertir as obras. É unha satisfacción dicir que a maior parte das infraestructuras, as máis grandes infraestructuras construídas ou feitas ou dotadas neste ano, neste mandato, nestes últimos 4 anos, teñen relación coa Concellería de Educación, que encabezo. As obras teñen que ser para os cidadáns, fai falta xente que ten que ir a traballar e deixar o cuidado dos maiores. Duplicamos as cifras ou as plazas de educación infantil con esta nova escola e coa ampliación da municipal que xa existía. Renovamos todos os centros escolares. A verdade é que Sada é o mellor sitio ahora mismo para vivir, para ter fillos e para ir a traballar con tranquilidade e conciliando.